A que vos pasa a todos? Tirades de un xoguete ou calquera cousa ao voso can, cae ao chan e tela que buscar, pero si se ve perfectamente. Que lle pasa? Pois o que lle pasa é que os animais non ven igual que a nós. Queredes saber como ven? Pois ese é o tema que temos ese para aquelas persoas que sinten que os seus animaliños son tan importantes que forman parte da súa familia. Veterinario de familia. Imos pasar un ratiño en familia con Guillermo Campos. Pois mira, primeiro temos que explicar un pouquiño como funciona un ollo. A ver, o ollo ten esta parte que vemos negra que se chama, eso, a pupila, que contrae e dilata e que permite regular a cantidade de luz que entra. Detrás hai unha lente que se chama cristalino que permite enfocar. E ao fondo hai unha parte sensible que se chama retina, que é donde hai, unhas células nerviosas que permiten, pois eso, detectar a sinal visual e que despois o cerebro ten que procesar. Entón, aínda que o ollo dun can, dun gato, en xeral a maioría dos animais superiores é bastante parecido ao noso, hai diferencias sutiles que fan que vexan de maneira diferente. Entón, pois mirade, o primeiro que vos quero explicar é que tanto a vista dos cans como a dos gatos está adaptada para ver con pouca luz. No caso dos gatos é que eles son igualmente activos de día que de noite, entón a súa vista está super adaptada para ver con un mínimo de luz, non sei, coa luz das estrelas incluso só. Por eso teñen a meniña rasgada que permite reducila moitísimo e ampliala moitísimo. E ademais, tanto os cans como os gatos teñen unha estructura que nas persoas non existe, que se chama tapete lúcido. Isto que é? Pois é unha cosa divertida, porque miras un ollo por dentro e de colores. O tapete lúcido é unha especie de lámina reflectante que está por detrás da retina, de maneira que cando chega un fotón... Te voy a romper el objetivo de un fotón. Cando chega un fotón, sensibiliza a retina. Pero esa lámina reflectante fai que reflexe e volva a sensibilizar a retina, de maneira que son capaces de percibir a mesma cantidade de iluminación coa mitade de luz. Isto fai, pois eso, que se sean capaces de ver con menos luz. No caso dos cans, o tipo de cans que dependen máis da súa vista pola súa utilidade, por exemplo, os cans de caza teñen o tapete lúcido moito máis grande que os cans que non teñen esa utilidade. De maneira que, hai incluso unha adaptación nese sentido. A partir de aí, que sucede? Que este fotón que vai e volve non ten por que facelo exactamente polo mismo lugar, de maneira que nós temos unha vista máis precisa. Eles ven como lixeiramente borroso, lixeiramente pixelado. De maneira que, pois, non sei, creo que todos temos a idea de que os gatos ven moi ben, non? Da vista de lince. Pois non ven demasiado ben en detalle. Anda, non me fastidie. O que fan os gatos é enfocar con moitísima precisión. Cando un gato se fixa en algo, ve eso e todo o arredor está borroso. Pero esa capacidade de enfoque fino tena moi ben. Entón, tanto nos cans como nos gatos, a súa vista está moi ben adaptada a detectar o movimento. Por eso aos gatos lles vai moi ben xogar con un láser. Eles con ter un punto que perseguir é suficiente, son minimalistas. Por eso hai animales que son presas dos carnívoros que a súa estrategia é o mimetismo ou a inmobilidade. Porque é que lles costa ver unha cousa que está parada. Ese é o motivo polo cal cando lle tiramos o xoguete, unha vez que está quieto no chan, lles costa velo. A ver, que yo la vea. Tamén lles costa velo porque ven menos colores. Quero decir que a vista nosa... Na vista, vou vos contar outra cousa máis. Na retina hai dous tipos de células, que se chaman conos e bastóns. Os bastóns, digamos que se ocupan da vista en blanco e negro. E eso, salvo, por exemplo, algúns tipos de reptiles, como as salamanquesas, non teñen bastón. Sí, bastóns. Cosas do directo. Venga, seguimos. É curioso, só ven en colores, non ven en blanco e negro. Sen embargo, eso, dos conos nós temos tres tipos. E con eso é como facemos as combinacións dos colores que vemos. Recordaredes
polo menos os que teñades unha idade así como a miña, que as primeiras teles en color tiñan un logotipo que traía 3 colores, que eran o verde, o azul e o roxo. E os conos que temos na nosa vista detectan eses 3 colores, e todo o que vemos faise combinando eses 3 colores. As primeiras teles en color facían os colores así. Pois, no caso dos cans, teñen únicamente 2 tipos de conos. E nos gatos, bueno, pois hai discusión de se teñen o terceiro tipo de conos, pero bueno, en calquera caso, principalmente teñen 2 tipos de conos. E moitos tipos de mamíferos ven directamente en blanco e negro. Ven un arco de colores diferente, bastante máis pobre que o noso. Significa que as persoas temos, non sei, a mellor vista da natureza? Estás flipando. No, a mellor vista da natureza teñen as aves. As aves teñen un cuarto tipo de conos para ver a luz ultravioleta. E, ademais, teñen unha capacidade de percibir o detalle e de percibir o movimento moitísimo máis afinada que a nosa. Xa os cans e os gatos que teñen a vista moi afinada para percibir o movimento son capaces de ver, digamos que, de percibir con máis detalle a rapidez dos movimentos. Pero é que as aves, por exemplo, unha película ven perfectamente fotograma a fotograma. E os insectos, por exemplo, as moscas, ainda ven con moitísima máis nitidez o movimento, por eso é tan difícil cazar unha mosca. As aves teñen esa capacidade de percibir o movimento, ven a luz ultravioleta e, ademais, son capaces de regular voluntariamente tanto o enfoque como a entrada de luz. Quero decir que nós temos autofocus, elas enfocan voluntariamente. E, ademais, tamén son capaces de controlar voluntariamente a pupila. Esto es fortísimo, tío. Entón, bueno, a capacidade visual que teñen é fantástica. Os que ven bastante parecido a nós son a maioría dos reptiles. E bueno, outras especies que son moi diferentes a nós, pois ven de maneira bastante distinta. Aínda que, por exemplo, o ollo dun pulpo, por exemplo, é bastante parecido ao noso. Pero bueno, hai diferencias importantes. Por exemplo, nun choco, en lugar de ter unha lente que faga o enfoque, o que fai é deformarse o ollo inteiro. Por exemplo, pues, bueno, nos insectos, nos crustáceos, teñen moitísimos máis tipos de conos. Hai especies que teñen, se non recordo mal, ata 15. Ni siquiera se entende ben para que sirven tantos tipos de conos diferentes. Ya se verá. Pero bueno, eles teñen esta vista así formada por un montón de pequenos ollos independientes, entón ven unha especie de mosaico. É unha vista bastante diferente á nosa. Fixéronse pois simulacións informáticas de como ven, e algunhas cousas están disponibles na web, ou se buscades. O que pasa é que as millores están en centros de investigación e non son accesibles ao público. No, esto no se puede. Pero bueno, que a súa maneira de ver a vida é bastante diferente á nosa, e entender como ven tamén nos vai axudar a entender como nos perciben e como son. Bueno, se vos gustou o tema, xa sabedes, podedes darnos un like. Se vos gustan os temas que tratamos en Veterinario de Familia, estades invitados a suscribirvos, e como sempre, un pico para toda a familia. Peludos incluídos. Chao.